Atenas de Pericles, no século V antes de Cristo, converteuse na potencia militar dominante en Grecia, grazas ao seu formidable exército terrestre e a súa crecente supremacía naval. A infantería pesada, composta polos hoplitas, conformaba o núcleo do exército. Equipados con armadura completa, grandes escudos redondos e longas lanzas, adoitaban loitar en formación pechada chamada falanxe. A súa disciplina e valor eran lendarios. A infantería lixeira, como arqueiros, fondeiros e peltastas, daban movilidade táctica. Os peltastas, en especial, coas súas xabelinas e escudos pequenos, eran idóneos para o occidentado terreo grego. A cabalería, integrada maiormente por personas acomodadas que podían pagar o mantenemento dun cabalo, tiña un papel máis limitado no campo de batalla, aínda que a súa velocidade e manobribilidade fixérona indispensable en exploracións e persecucións. En canto a tácticas, na defensiva, Atenas confiaba nas súas impoñentes murallas largas e outras fortificacións para protexer a cidade. Na ofensiva, buscaba crear unha ruptura no fronte inimigo mediante unha carga de falanxe, apoiada por movementos envolventes de cabalería e infantería lixeira para flanquear as posicións adversarias. Preauténtico bastión do poder militar de Atenas residía na súa formidável mariña de guerra, sobre todo na súa flota principal de triremes. Estes barcos de guerra, movidos por tres filas de remos e dotados dun esporón na proa, permitían realizar complexas manobras e embestidas contra naves inimigas. Grazas ao dominio dos mares que lle otorgaba a súa armada, Atenas puidera crear un vasto imperio comercial, derrotando rivais como os persas. A decisiva vitoria na batalla de Salamina é un exemplo eterno do talento ateniense no mar. A invencibilidade da súa mariña fixo de Atenas a potencia indiscutible do mundo grego durante máis dun século.